Apoiar o emprendemento, fomentar a iniciativa empresarial, xerar riqueza en Vila García e estimular a xeración de emprego. Esta é a esencia dos premios ao emprendemento que impulsa o Concello de Vila García. Dende Rabella fala dun claro apoio institucional aos proxectos emprendedores. Consideramos que é un estímulo á innovación e ao desenvolvemento económico da cidade, por suposto, un claro apoio institucional e público ás iniciativas emprendedoras. É ademais unha clara aposta por proxectos que engadan valor e supoñen ademais un impacto claro para a economía local e para a economía social. O certame está aberto a calquera persoa que teña unha idea de negocio ou empresa con menos de 2 anos de actividade. Poderá participar calquer persoa física ou xurídica que propoña ou que teña unha idea empresarial. Tamén aqueles que xa leven iniciada algunha idea, pero leven cunha antigüedade máxima de 24 meses. Podan presentarse tamén, non? E as solicitudes farasen a través da sede electrónica do Concello. Un xurado encargarase de seleccionar os proxectos que cumpran cos obxectivos do concurso. A valoración de ideas e de proxectos vai un pouquiño en consonancia co impacto fundamentalmente na economía local do Concello, con potenciar esta creación de emprego, coa modernización de sectores tradicionais, como falábamos antes, coa viabilidade económica, por suposto, porque creemos que todos teñen que ter unha base de viabilidade económica comercial e ademais técnica. Nesta nova edición, os premios incrementan a súa contía. O primeiro ascende a 8.000 euros, o segundo a 5.000 e o terceiro a 3.000 euros. O prazo para a presentación de proxectos xa está aberto, vai se prolongar ata finais deste mes.